A falta de apenas 2 semanas para o inicio do curso escolar, o Concello está a axilizar diversas obras de mellora no Colexio Cernadas de Castro. A alcaldesa Teresa Villaverde xunto á propia directora do centro, Pilar Cobas, e tamén representantes da Xunta Directiva da AMPA supervisaron as últimas obras que se están a levar a cabo, nas que o Concello está a investir máis de 100.000 euros. Algunhas das actuacións son de envergadura, como é o caso da construción da aula de usos múltiples sobre a antiga Casa do Conserxe, ou o cambio da cuberta do polideportivo. Se está facendo unha aula de usos múltiples para poder utilizar para reunións, para unha obra de teatro, que carecían de ese espazo dentro do centro. E tamén os van a dotar teñen un equipamento para dotalo. E aquí detrás temos o polideportivo municipal, que tiña unha falta inmensa de cambio de cuberta. Se fixo un cambio de cuberta con aportación, como tamén utiliza o centro educativo, debido a que ten é un centro integrado en que hai alumnado de diferentes idades, de infantil, primaria e secundaria, compartimos horario e aparte o Concello ten moitas actividades tamén aquí. En cambio outras, pola contra, son de menor tamaño, como son a ampliación da biblioteca ou a mellora do comedor, nas que tamén se conta coa colaboración da AMPA. Dende o centro educativo se nos pediu a ampliación da biblioteca, fan un traballo moi importante na biblioteca escolar e necesitaban máis espazo. Vamos a pintar todo o que é o comedor, están enfoscando, van a pintar e o que queren facer as nais, que comentaron, é o lugar de infantil máis acolledor, máis atractivo e queren enriquecelo cuns grafitis que están eles agora mesmo contratando para cando nos acabemos de pintar. A rexedora quixo agradecer tamén a colaboración ofrecida tanto polo centro escolar como tamén polos pais e pola Consellería de Educación, que segundo ela leva anos implicándose na mellora deste colexio, poñendo como exemplo a sustitución da cuberta e a construción do patio cuberto, levada a cabo hai varios anos.